O Partido Popular de Ribeira congratúlase de que o Executivo convocase unha consulta pública para coñecer as prioridades da veciñanza á hora de destinar os investimentos do POS da Deputación para este ano. Unha consulta que din os populares non é nova, posto que xa partiu do goberno presidido por Manuel Ruiz na anterior legislatura. A iniciativa de facer unha consulta popular, unha consulta á veciñanza, unha consulta pública, para saber cales son as preocupacións e cales son esas obras que interesan máis aos veciños que se poidan facer a través de plans como pode ser este POS da Diputación. Foi unha iniciativa que parteu do goberno de Manuel Ruiz, xa nós fixemos na anterior legislatura dúas consultas públicas para levar a cabo este plan POS da Diputación. De logo era algo que lle viñamos recriminando ao Executivo, que temos que decir é que cando rectifican e cando nos copian acertan. Neste caso, este ano sacaron esa consulta pública para poder levar a cabo que a veciñanza participase na elección das obras que se van a realizar. E, dende logo, resultou seguramente convincente, resultou seguramente exitosa, porque a xente de Ribeira gustalle participar, a xente de Ribeira ten criterio para saber o que precisa en cada unha das parroquias. O PP realizou tamén a súa chega en forma de 22 propostas recollidas nas numerosas xuntanzas cos veciños e a través dos edis que manteñen contacto permanente coa veciñanza das distintas parroquias. E nós tamén, como grupo municipal, posto que seguimos sen ter ningún tipo de participación por parte do Executivo, fixemos a nosa proposta, unha proposta con máis de 22 iniciativas que van dirixidas ás 9 parroquias do noso concello, están representadas todas esas parroquias. As iniciativas, dende logo, foron recollidas non só nesas reunións veciñais que levamos facendo nestes últimos meses, en as que os veciños nos transmiten cales son as súas inquedanzas e as súas necesidades, sino tamén a través dos nosos concelleiros representantes en cada unha das parroquias, que son quenes, en ese contacto continuo cos veciños, saben cales son as súas necesidades. Agardan que as súas iniciativas sexan tidas en conta, tal e como aconteceu co proxecto de rehabilitación da grada do campo da Guía en Carreira, que se sufragará con cargo ao POS.